Benvidos a unha nova tarde de noite xa, con este cambio de horario de Estéticos no Paz Compostela. A nosa convidada de hoxe é Fátima García Doval. Tenéis que topar nas redes sociais con nome de guerra de Menina de Chexai. Ela é, xa me dixo, mestra ante todo das outras cousas que fai, mestra de pedagogía terapéutica, de educación e linguaxe. Tamén é doutora en didáctica e innovación. Aí está. E, ademais, ten unha especial querencia por buscar adaptacións tecnolóxicas que se poidan levar á aula e traballar desde aí a universidade. E, bueno, tamén no seu currículo, no seu ser, tamén é fan de Alicia no País das Maravillas, entre outras cousas. E hoxe nos vai falar sobre mitos na educación. Este Estéticos no Paz podemos facelo grazas á colaboración dun grupo de voluntarios, tamén da xente do Airas, da xente da Casa Comercial Costolla, a ARP, Sociedade para o Avance do Pensamento Crítico, Círculo Escéptico, e entre todos pois montamos estas charlas. Vayamos. Pois imos algo. Todos os temas que vamos a tratar neste 3/4 de hora que eu espero estar falando máis ou menos, espero non falar máis, se acaso menos, son temas que de por sí darían para falar cada un deles unha hora. Así que vamos a facer un repaso así casi meteórico por aquelas cousas que vemos a diario nos periódicos, nas noticias sobre educación, para ter un pouco unha panorámica, pero non nos vamos a deter moito en ninguna. E ademais espero que sexa un pouco participativo, porque un venres de unha semana moi larga, de un día moi longo, así que si entre todos dialogamos, pois moito mellor. O primeiro do que vamos a falar é a neuroeducación. Isto está como moi de moda. Directamente, si é neuro, mola máis, e é máis interesante e funciona mellor. Un mito moi extendido é que a educación que é verdadeiramente científica é que se basea na neurociencia. Eu o que vou facer agora é pasarvos unha serie de afirmacións. Algúnas son neuromitos, é dicir, cousas que a xente cree que son verdade, pero non o son, e outras son verdade dende a neurociencia. E vamos a facer unha enquisa, tranquilos, que non vou a tomar nome nin apelidos, nin fai falta que vos manifestedes así moi abertamente, pero, bueno, cada quen que pense se cree que é un neuromito ou non. E vamos a empezar por un moi sinxelo. Só usamos un 10% do cerebro. Mentira. Pois sí, é mentira. Aprendemos mellor cando nos ensinan de acordo con o noso estilo de aprendizaxe. Mentira. Ninguén de aquí o cree. Falso. É falso. A xente creativa ten dominancia do hemisferio esquerdo. É falso. Os problemas de aprendizaxe relacionados con diferencias no desenvolvemento do cerebro poden mellorarse coa educación. Verdadeiro é se non aprendemos algo a certa idade, para non reproducir a frase de Milonga, pásase nos barros, aquilo de que hai que aprender certas cousas a certa idade, e se non as aprendes aí xa mal. Tal como normalmente se utiliza é falso, pero non é de todo falso. É dicir, hai certas ventanas críticas que temos que manter. Sabemos que se a certa idade, 7 ou 8 anos, non adquirimos ningún tipo de linguaxe, seguramente non acadaremos unha linguaxe normalizada e suficiente. Poderemos aprender algunhas palabras, pero seguramente non o que a linguaxe como tal. O que non é certo é aquilo de que se non aprendes tal cousa de pequeniño, de maior non se pode, vale? Ou tal cousa hai que aprender moi prontiño porque senón despois dá problemas, vale? Sempre o típico de teñen que aprender os nenos a montar en bici ou a ir en patins de moi noviños porque de maiores pois non poden. De maiores poden, o que pasa é que os maiores sabemos perfectamente que la leche que nos vamos a dar nos va a dejar en el hospital e entonces vamos como contenidos, pero se pode perfectamente. Este problema dos neuromitos é un problema ademais moi extendido en todo o mundo, non só en España, porque todas estas afirmacións están tomadas
están tomadas de un estudio, pero están tomadas tamén de numerosos artículos que se divulgan sobre educación. E o problema é que non se divulgan para calquera persoa así que pasa por la calle explicado de calquera maneira, sino que se lle explican a docentes, tanto de primaria como de secundaria. Xa en 2002 a OCDE fixo un extenso reportaje falando da importancia que tiña a neuroeducación en desenvolver unha educación mellor e máis baseada na ciencia, e dedicaba boa parte dese estudo a falar dos neuromitos, de como calaban moitísimo, vale, no imaginario dos profesores. Isto que vedes aquí é un cadro sacado, todo que non está en marrón, de un estudio, de unha review que fixo Nature hai 2 aniños, é relativamente reciente, e o que vedes en marrón é a clonación desas mesmas preguntas en España por un equipo de investigación español. Fixadevos que eso de que só usamos o 10% do cerebro, hai un 44% de profesores que o creen sí ou sí. O resto ou non o creen ou non saben. E creedeme que a proporción de non saben é maior que a que están seguros de que é un neuromito. O sea que aquí estamos, xa o sabemos porque estamos nun Escépticos no Pub en unha audiencia privilexiada, pero fixadevos a cantidade de profesores españoles que creen, a porcentaxe de profesores españoles que creen que isto é certo. Non somos os peores. En China, un 59% creen que isto é así. E, bueno, os rates dos países non están moitísimo mellor, O Reino Unido, con 48, tampouco está nada mal, Destacan algúns que xa non vos puxen, porque, claro, bueno, estamos onde estamos, pero beber menos de 6 ou 8 vasos de auga ao día fai que o cerebro encolla. Isto, hai sistemas pedagóxicos baseados en que os nenos beban 6 ou 8 vasos de auga ao día, porque senón o cerebro, como perde líquidos, empeza a encoller. E fixadevos que no Reino Unido 29% dos profesores creen que isto é certo. Que non é pouco. Claro que isto así, o 16% que o cree nos Países Baixos non está tan mal. En España, só un 7,7% dos docentes creen este mito. Só un 7,7%. Pero debo decirvos que o resto, que falta aí, se divide a mitades entre non o creo ou non teño nin idea de si é certo ou falso. Quero dicir que non estamos tan ben como creemos. Logo, hai outros que están moi extendidos entre papás, mamás e profes, que os nenos están máis alterados e menos atentos despois de comer cousas con azúcar, vale? Que está moi extendido. Fixadevos que en España un 33% cree, pero en China o cree un 62% e no Reino Unido un 57%. Claro, o problema é que esos profesores e os que non o saben, que tamén son unha porcentaxe moi grande, leen e a veces escriben artigos sobre pedagogía, vale? O sea, que este non é un problema menor. Cada vez que falamos de neuroeducación, todo o que leva o prefixo neuro diante, parece como que xa está, porque é neuro porque o din os neurocientíficos. Os neurocientíficos din, bueno, entre o que os neurocientíficos din, o que entenden os profes, o que aplican na aula, ou entendemos, e o que logo comunicamos aos nosos compañeiros, pois isto é como teléfono estropeado, a cousa vai degenerando de maneira drástica e acabamos dicindo afirmacións que non teñen ningún tipo de fundamento. Vale? Algúnas cuestións acerca destos neuromitos. As mulleres somos máis propensas a creelos, isto é o que acharon os que fixeron a review de Nature. As mulleres somos máis propensas a creer os neuromitos que os homes. Non din por qué, só din que somos máis propensas, vale? É unha cuestión de reflexión que aí a deixo, pero a min se me ocurre que o mellor ten que ver con que temos normalmente menos educación científica que os rapaces, vale? Eso, por outros estudios que hai, podería ser unha posible... Dende logo non creo que sea porque o cerebro das mulleres é diferente dos homes, porque era un dos neuromitos que estaba na página anterior e xa sabemos que iso non é certo,
Co cal, esa non é unha das explicacións. O profesorado que sabe máis do cerebro, fixadevos, para mí isto é moi importante, é máis propenso a creer en neuromitos. É dicir, cando se fai este estudio, ademais de preguntarlle aos profesores e as profesoras si creen que iso é verdadeiro ou falso, se lle fan preguntas xerais sobre o cerebro. Aqueles que puntuaban máis en maior coñecemento do cerebro eran os máis propensos a creer en neuromitos. É dicir, coñecían as estructuras do cerebro, pero non entendían como estas funcionaban, vale? Iso é moi importante. Quero dicir que o mero coñecemento declarativo, é dicir, entrenar aos docentes en coñecer o cerebro non vai a ser suficiente. É máis, seguro que hasta é peor polo que temos visto aquí. Isto é importante, as revistas, ler revistas científicas, desas que van revisadas por pares e estas cousas así, bueno, que nos gustan aos que nos gusta a ciencia basada en evidencia, reduce a creencia en neuromitos. E isto teño que decir que non deixa moi ben o meu gremio. Ler revistas educativas aumenta a creencia en neuromitos. Isto o sinto, pero é así. Bueno, en todas as... Non sei se despois deixades a presentación disponible para xente ou está grabado, pero todo isto está sacado en todo momento, cito sempre as fontes que tendes, vale? Si non coñecedes este blog, Si tú supieras, que é como moi fácil de recordar, polo menos os que sexades profes e teñades interés en educación, vos recomendo que vos suscribades porque é moi bo e fala de educación baseada na evidencia. Para que non decaiga. Nos va la marcha. Intelixencias múltiples. Non vos vou a pedir que votedes quen cree que existen e quen cree que non existen, porque é unha perrada. Porque algún non saberá se subir ou baixar a mano. Alá polos anos 80, Howard Gardner, propuxo a súa teoría das intelixencias múltiples, vale? Propuxo a 7: lóxico-matemática, visoespacial, lingüística, interpersoal, intrapersoal, musical e corporal kinestésica. Nos 90, que se poña vermello que se está quedando sin pila? Non, mellor. Xa non teño por que entrar en paro. Aos 10 anos máis ou menos, cando tratou de empezar a traballar, bueno, hai que decir que a súa teoría, os psicólogos estos así de raza, de experimentos e tal, dixeron vale? Pero en educación causou furor absoluto. Entón empezaron a utilizala e claro, se deu conta que había xente que non sabía moi ben onde clasificar. Eu digo, non hai problema, metemos outra máis, é naturalista. A intelixencia naturalista naceu nos anos 90, non forma parte do corpus original. Seguiu pasando o tempo e seguía habendo problemiñas. Entón, pues, tampouco pasa nada. Primeiro dixo que tamén existía a intelixencia existencialista. 3 anos despois que igual tamén é espiritual. E agora estamos intentando meter a moral tamén. Quero dicir, algúns seguidores seus chegaron a propoñer hasta 20 intelixencias diferentes. Porque si no cabe ninguna, pues añadimos una más. ¿Dónde está el problema? Claro, eso depende de como definas inteligencia. Fromm, que é un dos grandes psicólogos estadounidenses que traballa sobre inteligencia, a define como o potencial biolóxico para procesar información que pode ser activada nun contexto cultural determinado para resolver un problema ou para crear un produto que ten valor nesa cultura. Iso sona bastante, bueno, unha boa definición de inteligencia. Claro que Boring, alá por 1923, un dos grandes teóricos de inteligencia, propuxo unha definición absolutamente maravillosa, tautología pura. O que miden os test de inteligencia. Eso es la inteligencia, ¿para qué nos vamos a complicar? Claro. Eso é o que trataba de evitar Gardner. É dicir, Gardner o que trataba de evitar era esa visión de que a inteligencia é o que miden os test de inteligencia. Vale? Boring traballou, si algún de vos, ou a moitos de vos vos sonará, porque o que traballou desenvolvendo test de inteligencia para o exército americano durante a Primeira Guerra Mundial, a Primeira e a Segunda Guerra Mundial, para clasificar aos soldados, vale? Para ver onde podían estar mellor, porque non había tempo de ver se este rapaz vai a ser un bo piloto ou se poñemos aí con un fusil en primeira línea e ya. Entonces, isto era un traballo moi importante. Desenvolveu test,
funcionaban bien ou mal, selección natural, e aquelo pois iba rodando. Eso se estendeu durante o tempo e xerou unha, digamos, unha bola na que intelixencia é aquelo que sale dos test de intelixencia e, por tanto, intelixencia é CI, o cociente intelectual, vale? E iso é o que trataba de evitar Gardner. Gardner decía, hai moito máis na intelixencia que solo CI. Pero, igual que nos neuromitos se fixo unha reducción drástica da teoría de Gardner, casi todos os mitos teñen unha base real, vale? Xa o vimos nos neuromitos e o veremos aquí. En vez de partir dos traballos reais de Gardner, se fixo unha sobresimplificación e se popularizaron test ou escalas como esta. Seguro que bichedes moitas, sobre todo os que sodes profes, verdade? Si, os que non, pois é un exercicio curioso saber, bueno, xa non me poño adiante e vou enseñar desde aquí, que diferencia hai entre experimentar, que forma parte da inteligencia naturalista, e experimentar, que forma parte da inteligencia lógico-matemática. E a mí me gustaría que alguén me explicara como se pode enseñar, que é interpersoal, sin ter unha boa capacidade para falar, que é lingüística. E escuchar tamén, ya de paso, pero falar sobre todo, como ben estás comprobando. E así con moitas outras, vale? Rapear, por exemplo, non sei se hai raperos na sala, pero é algo que de música require, pero de capacidade lingüística que un conto tamén a cousa, vale? Isto é unha sobresimplificación do que é a teoría das inteligencias múltiples, pero las hai peores. Quero dicir, inteligencias múltiples para iPads. Todo el trabajo de inteligencias múltiples en su iPad, cómodamente. Por certo, falta naturalista, porque é bastante complicado, entre outras cousas, meter a un bicho de carne e hueso. Vou contar unhas cuantas cousas acerca das inteligencias múltiples, vale? A primeira é que non son estilos de aprendizaxe, non o son, nin son estilos cognitivos, non son estilos que a persoa teña, vale? Están máis preto dos talentos persoais que do que é, digamos, o estilo para aprender. Con frecuencia correlacionan entre sí. Isto quere dicir que con frecuencia unha persoa que ten o que puntúa alto ou que nos parece que ten unha intelixencia matemática alta, tamén ten outras intelixencias en un nivel alto, correlacionan entre sí moito, vale? A segunda é que en contra do que a xente di, non van en contra ou non son incompatibles co factor G de inteligencia, o factor xeral de inteligencia, vale? Son totalmente compatibles. Non hai test para identificar as inteligencias múltiples. O digo porque se entrades en Google e poñedes test inteligencias múltiples, salen 297 millones. Non hai test para medir ou identificar as inteligencias múltiples. As inteligencias múltiples non se posicionan a favor ou en contra de ningún dos aspectos clave da educación. Quero dicir, as inteligencias múltiples non nos din se hai que levar deberes a casa ou non, por exemplo. Vale? Non falan de aspectos que ou se hai que repetir ou non. Non falan sobre ese tipo de cousas. Non se identifican con ámbitos ni eidos concretos. Quero dicir, non poden ser isto. As inteligencias múltiples non se poden identificar con rapear ou con experimentar. Non. Son malos usos das inteligencias múltiples tentar ensinar calquera cuestión utilizando todas as inteligencias múltiples. E isto se fai. É dicir, hai unhas cousiñas que se chaman paletas de inteligencias múltiples nas que os profesores poñen o que queren traballar e poñen unha actividade para cada unha das inteligencias. Vale, isto xenera moitísimo traballo e non ten ninguna evidencia de que funcione. A utilización de diversos materiais asociados a inteligencias como complemento. Por exemplo, vamos a facer exercicios de matemáticas e vou a poñer música de fondo porque así traballo inteligencia musical. Estou citando textualmente de un libro de propostas de actividades sobre inteligencias múltiples. Usar as inteligencias múltiples como pasarelas mnemotécnicas, é dicir, como este neno é moi bo en música, pois vamos a enseñarlle
as proteínas máis importantes cantando unha canción. Vale? Ese non é o obxectivo das inteligencias múltiples e non pasa de ser unha regla memotécnica. E vincular as inteligencias múltiples coa motivación, o estilo persoal, os gustos ou as aficións. Textualmente de un libro: como é un neno moi introvertido, pois ten unha inteligencia intrapersoal super desenvolvida. O non. O non. O é tímido. Pobre. E traballar coas inteligencias múltiples fortes. Isto é posiblemente a mala praxe máis extendida. Como esta persoa ten unha inteligencia lóxico-matemática moi desenvolvida, vamos a tratar de enseñarle todo por aí. Vale? Pois todas estas cuestións as dixo Gardner, non as dixo ningún outro, as dixo ele. As dixo no 95 nun artigo que ademais podedes descargar, está disponible en internet, que fala dos mitos e os mensaxes erróneos que se están transmitindo sobre as inteligencias múltiples no mundo da educación. Quer dizer, non hai que ir a críticos. El mismo xa dixo: lo estáis haciendo mal, no estáis entendiendo la cosa bien. Independientemente de eso, as súas teorías son bastante discutidas no mundo da psicología, pero o problema é que nós todavía non entendemos, como docentes todavía non entendemos o que implican as súas teorías. E máis, no prólogo, un libro de Fordham, da boa definición de inteligencia que vos puxen antes, de 2004, molestouse menos que neste artigo e dixo directamente que na educación as súas teorías se estaban entendiendo de maneira superficial, así de directo. Por lo tanto, posiblemente hai cousas que aproveitar nas inteligencias múltiples, moitas, seguro, pero casi todo o que ledes sobre inteligencias múltiples circulando por aí non ten ninguna base científica e posiblemente sexa, bueno, son mitos, son creacións. Vamos a seguir con Sara. Non é Dale, é Dale, que é un autor. Dale é a experiencia, o cono da aprendizaxe. Estou segura de que todos coñecedes eso de recordamos a las 2 semanas un 10% de lo que leemos, un 20% de lo que escribimos, con variantes. Vale? Algo como así. Vale? O 10% de lo que leemos, o 20% do que oímos, un 30% do que vemos, etc. etc. En realidade, o traballo original de Dale é este. O cono da experiencia, lle chamaba ele. E foi publicado en 1946 en un libro que se chamaba Métodos audiovisuais no ensino. E vedes que non inclúe porcentaxes. Bueno, xa de entrada que un estudio científico os porcentaxes vayan de descender todos colocaditos, como que non. Pero non incluía porcentaxes e ademais non pretendía ser acumulativo, quero dicir, non pretendía dar ninguna orde, era algo así como unha guía para o capítulo, por onde vamos a empezar e onde vamos a terminar. Eso é o que pretendía Dale, vale? E pretendía ir traballando pois, distintas cousas que para ele implicaban pois máis ou menos traballo e implicación da persoa, na experiencia, non na aprendizaxe, na experiencia. En 1967, un executivo de marketing da Mobile Oil Company colleu eso e puxolle así os 10, 20, 30, porque se traballaches algunha vez con algunha persoa de marketing ou similar, hai que resumirlo e ponerlo fácil para que la gente lo entienda, esto non pode ser complicado, de 10 centes. O problema é que o que nos quedou a nos é isto, non é isto outro. Así que isto se foi clonando hasta a saciedade, chamada como pirámide del aprendizaje. Segundo a teoría de turno que queira justificar a persoa que utiliza, cambia os porcentaxes a gusto del consumidor, porque total son mentira, que máis te dá? Ponerlos que te dá gana. E así os vai facendo rotar de un lado a outro. Bueno, vou vender. A pedagogía de marca. Método Montessori, pedagogía sistémica, Blanca, Waldorf, Doman, etc. Como no caso dos neuromitos e no caso das inteligencias múltiples,
pode haber algo de verdad, pode haber algo aproveitable, pode, en este caso non en todos, pode, pero moito é produto do mito e aquí moitas veces produto do marketing. Por exemplo, o método Montessori está baseado nos traballos de María Montessori. É un método contrastado, traballado, que aportou moitísimo á pedagogía moderna, vale? Moitísimo. María Montessori, o sea, para min hai como tres grandes popes na educación. María Montessori é unha delas, John Dewey en América é o outro, e Makarenko en Rusia, un gran descoñecido, naquele momento na Unión Soviética, Anton Semyonovich, o outro. Entre os tres e os seus discípulos configuraron o que é a pedagogía moderna, tal cual. E non lle quito ni un ápice, ollo, de mérito a María Montessori. A maioría dos seus traballos, aquelo que ten evidencia científica, está trasladado hoxe por hoxe á pedagogía normal e estandarizada. É dicir, os que fomos a EXB, e somos uns cuantos así solo a ojo en la sala, xa xogamos todos con encaixables, verdad? Con estos banquitos que hai que encaixar o triángulo no triángulo, o cuadrado no cuadrado, e son de colores diferentes. Iso é material de María Montessori. Aqueles cuadriños, todos abotonáchedes, verdad? E batáchedes lacitos en uns bastidores, eso é material Montessori. Que é o que non nos ten que... Non sabes de que falo, duns bastidores de madeira con un trociño de tela que levan un botón e un collar e tes que traballar no tecido. Todo material que vedes en infantil, porque ademais María Montessori traballou sobre todo con nenos de educación especial, vale? Que en aquel momento eran desahuciados, non se lles formaba de ninguna maneira. E la de feito era médico, fundamentalmente. Despois fixo grandes traballos en pedagogía. Pero moito do traballo que fixo foi con rapaces de educación especial e despois con primeiras idades, primeira infancia. E casi todo o material que ela traballou e as súas teorías activas, traballar dende o alumno, darlle autonomía, observar como vai evolucionando, darlle responsabilidade, deixar que faga por si mesmo, acompañalo no seu... Todo eso, calquera que estudie pedagogía, magisterio, hoxe por hoxe o estudia. O que non é tan científico é clonar certas cousas que facía María Montessori, no seu momento, pois seguro que tuveron moito mérito, pero que sabemos que non son certas. Cando un estudia método Montessori, pero estudia de sacarse así un título, vale? Que te acredite de método Montessori. Vos poño un exemplo, un dos traballos que, unha das cousas que aprende a traballar é a Torre Rosa, que iso de aí. Iso é un sistema apilable de cubos, vale? Que teñen 1 centímetro de diferencia entre sí, e entón se traballa pois, o volume, o elevar os números ao cubo, etcétera, etcétera, as relacións entre eles. Pero, se traballades con método Montessori, ha de ser rosa. Porque María Montessori observou que se era rosa, funcionaba mejor que se era verde, o que se era azul. Correlación non implica causalidade. Funcionaría rosa como podía funcionar calquera outra. Non hai nada que nos indique que funciona mellor rosa que de calquera outro color. Non ten por que ser rosa. Se atendes blanca, vale perfectamente. Se atendes azul, tamén. Non ten por que ser rosa. Pero a Torre Rosa, hoxe por hoxe, é un método, un material de Montessori, sí ou sí. Outras que hai aí, esa é, digamos, máis suave, porque o peor que pode pasar é que se pague un curso de material Montessori e 3/4 do contido do curso estiverades estudiado xa en pedagogía, se estudiaxedes algo do que realmente hai que estudiar. O resto son máis perigosos. A pedagogía sistémica, a pedagogía branca, a pedagogía Waldorf, están todas elas relacionadas con corrientes psicolóxicas próximas ao entorno das sectas. Vale? Normalmente non se di, cando leedes unha publicidade, normalmente o que vos din é que é moi bonito, partimos del alumno, etcétera, etcétera. A pedagogía blanca, por exemplo, está relacionada co movimento das constelacións familiares.
Non vou entrar en que son as constelacións familiares porque é un tema máis de psicólogos que de pedagogos e non quero meter a pata, que non é o meu campo de especialización, pero ven a ser algo así como que si tú tes problemas hoxe en día é porque o teu avó lle pegaba, ou o teu tataravó lle pegaba a túa tataraboa. E entón, por eso ti hoxe tes TDAH. Vale? Isto é el resumen así moi resumido, pero esa é a idea que hai detrás. A pedagogía Waldorf está basada nos traballos de Steiner, fundador da antroposofía. Recibiu todo o seu coñecemento nun viaxe astral, sin bromas, no que consultou no éter algo que ele chamaba registros acásicos, nos que estaba todo o coñecemento do mundo mundial, e entón aí veu como se tiña que enseñar aos alumnos e en eso baseou o seu método. Claro, nos registros acásicos o iPad non existía en 1900 e pouco, entonces, claro, os nenos nos colexios Waldorf non utilizan tecnoloxía hasta que son maiores porque Steiner non dejou nada escrito del asunto. Se le miraban atrás los registros, pero para adelante non funcionaba. Os colexios Waldorf, por exemplo, nos colexios Waldorf os nenos son clasificados por temperamentos, de acordo cos humores clásicos. Todos estudiaxedes filosofía, recordades, bien, pois tal cual. E ademais todos os coles teñen un médico que traballa coa nova medicina xermánica, vale? Que tamén está relacionada con a antroposofía e a medicina antroposofista, que pauta para os nenos, para curarlos de diversos problemas, movimentos na clase de euritmia, que é unha das asignaturas obligatorias nos colexios Waldorf. A euritmia é basicamente danzar ao ritmo dunha percusión establecida, vale? Pero danzar como para entrar en trance, que non é unha danza como a psicomotricidade que facemos os profes cando facemos psicomotricidade, sino que se supón que vai a equilibrar os humores do neno e mellorar o temperamento e ademais curalo de enfermedades. Pero eso, cando entrades na página web do Colexio Waldorf, non está na portada, nin na segunda página, nin na terceira. E o mesmo pasa coas outras pedagogías. Hai moito amor. Cando as pedagogías empiezan a hablar de amor, que eu quero moitos meus alumnos, pero xa cando de entrada todo ese amor, que vos leve así a non mirar a primeira página solo, mirade algunha máis. O método Doman é un método que todos coñecedes, que é o dos bits de inteligencia. Todos coñecedes os bits de inteligencia? Non. Moitos sí. Todos recordades no cole, porque nós vivimos un boom, toda a xeración máis ou menos que estamos por aquí, moitos de nós, vivimos un boom. Había unhas tarxetiñas, os recordades, que tiñan fotos moi chulas de cousas moi concretas. E logo había a tarxetiña na que estaba a palabra que nomeaba esa foto escrita en minúscula ou en mayúscula. E había que xogar con esas tarxetiñas. Todo eso son os bits de inteligencia e veñen do método Doman. É un método que pretende ou que propugna que con ese entrenamento se mellora a inteligencia. O que ocurre, vos acordades de que a inteligencia o que miden os test de inteligencia? Os test de inteligencia teñen unha cousa que se chama reactividade, son moi reactivos. Isto quere decir que se eu fago un test de inteligencia dou unha puntuación. Se fago 2, dou máis no segundo, e se fago 3, dou máis no terceiro, porque se entrenan. Hai xente que fai moi ben os sudokus e xente que os fai fatal. A xente que os fai moi ben, canto máis sudokus fai, mellor fai os sudokus. Isto é como a práctica, vale? Unha cousa, por exemplo, que entrenan os que van ás oposicións, Policía Nacional ou entrenaban, tempo A, é a facer os test de inteligencia que se fan nas oposicións. Entón, claro, se lle facedes un test de inteligencia como os fan continuamente e os fan todos, 190 FI, son Einstein todos. Ya podéis salir a la calle e preguntar. E é o que hai, é dicir, fan e entrenan e practican e entonces dan unhas puntuacións tremendas. E iso é o que pasa. Así que co método Doman o que ocurre é que os nenos
entrenan as actividades propias dos test de inteligencia e entonces, perdón, sota, caballo e rei. Fago un test de inteligencia ao rapaz, dá o que dá, entreno co método X, enseñolle a facer os test de modo encuberto, pasolle outro test e dá máis puntuación e xa está. Non hai fundamento científico para o traballo con este tipo de materiais. Ollo, con rapaces normales. Isto non quere decir en educación especial repetimos e repetimos e repetimos e repetimos actividades cognitivas para entrenar certas pautas. Non é o método Doman, é unha cousa parecida que traballamos en educación especial porque son rapaces que teñen moita falta de certas pautas, vale? Outro gran clásico. Antes estudiábamos máis, verdad que sí? La GB, pegábamos, cambio ahora, no estudian nada, que no tienen nada. Bueno, Ley General de Educación, Ley Villar-Palasí, la ley de la EGB, de yo fui a la EGB, 1970. Lingua castelá, ciclo medio, recordades, terceiro, cuarto e quinto, eso era ciclo medio. Tiña en total o bloque temático de lingua castelá 21 contidos, vale? Esos son os contidos do bloque de linguaxe oral. LOMCE, 2013. Antes as leis durábanos máis, eso tamén temos que decilo, ahora lo que un yogur, pero a primeira empezamos moi ben, empezamos en 1857 coa lei Moyano, nos durou 120 anos, non sabe? Eso es un pacto educativo. Pero logo xa nos 70 nos viñemos arriba, 70, 90, 2006, con unha por en medio de 2004 e 2013, bueno, vamos cogiendo carrerilla. A anterior, a LOI, non é moito menor que esta, que se lo vamos a engadir. O bloque temático comunicación oral, falar e escoitar, que ven a ser lenguaje oral, pero dicho así en máis moderno, ten todos esos contidos. E o total, si sumamos terceiro, cuarto e quinto, que equivale a ciclo medio, son 55 contidos. E isto pasa con todas. O que pasa é que a nos parecía que estudiábamos máis porque estudiábamos nós. E cansaba do outro mundo. Vale. Bueno, igual más, no. Pero lo que aprendíamos para la vida. Vale. Se hai algún matemático na sala que non sirve. Cantos se senten capaces así de coller un papel e un lápiz e ahora marcarse unha raíz cuadrada así sin repasar ni nada? E non vales. Físicos, ingenieros, matemáticos non vale. Los hai que non saben, los hai que non saben tamén. A realidade é que, bueno, algunhas cousas as recordamos e outras non. Eu vos recordo que isto é un contido de quinto de EGB, vale? Porque en octavo, que casi todos pasamos por octavo de EGB, facíamos divisiones de polinomios por Ruffini. Que el nombre ya te espera. Ahora, non me la vou nin a poñer, solo intentad recordar, tirar para atrás o que aspecto tiña unha división de polinomios por Ruffini. Lo digo facela, Bueno, mucho más fácil, pero non me... É certo. Bueno, tamén é certo que estudiábamos non solo menos contidos, sino que os contidos que estudiábamos moitas veces non temos moi claro por que están aí. Outro gran mito é as cousas que están no currículo de primaria son las máis importantes. Cantos de vos na vosa vida así, de repente, un día cualquiera dijisteis siento la imperiosa necesidad de hacer una división de polinomios por Ruffini? Es decir, casi nada. Pero seguimos enseñando ese tipo de cousas. Eu fui a comprobar a propósito porque non son de matemáticas e división de polinomios por Ruffini está en cuarto de eso. O sea, seguimos enseñando, ¿vale? Seguimos enseñando este algoritmo da raíz cuadrada. A realidade é que moito do contido do currículo está aí por tradición.
porque yo lo estudió mi padre y lo estudió mi abuelo, ¿vale? Y por eso está aí. E iso implica que mantemos cousas como quen ten aquí un fillo ou filla en segundo terceiro de primaria. Vale. Mirade no libro, seguro que está o mapa dos sabores, da recoñecemento de sabores na lingua, vale? Aquelo de que na punta da lingua se recoñece o salado, nos lados o dulce. O sea, é un mito, perdón, non é un neuromito, é un mito. Pero é un mito que ven de que alguén traduciu mal un artículo que estaba en alemán, un americano, estaban en guerra, aquelo non debía haber vos traductores disponibles, non había Google Translate, e o fixo como o fixo, e o entendeu todo mal. Despublicou aí un artigo maravilloso dicindo como se recoñecían os sabores na lingua. O artigo en alemán decía que era xusto o contrario, que non existía eso, pero non lo entendió. E seguiu clonándose ese mito en todos os libros de texto, sigue estando hoxe en día. Eu teño unha filla en quinto que estudiou en cuarto, en terceiro, en segundo, para a irritación de su madre, que lle decía, no, eso non é así. Pero que o peor é que pode calquera comprobalo tocando un azucarillo e un limón coa punta da lingua. Os dous recoñecedes que é cada un deles, non recoñecedes os sabores perfectamente. Non é certo, era fácil saber que eso non era así. E, sin embargo, sigue estando en todos os contidos e sigue estando, ademais, nos libros de texto, a todo lujo de colores. E como isto, moitas outras cousas, que unha margarida é unha flor, por exemplo, que non é. Hai que estar casado con un biólogo para saber que é unha inflorescencia. Cando iso non tirado a cara de aquí, unha inflorescencia. E siguen poñendo ejemplo de flor, margarita. E de fruta la fresa, que tampouco lo es. Outro gran clásico, a educación do meu país, a peor. A España, lo peor, calquera outro mellor. Están moito mellor os demais, sempre, vale? Todos estes datos, vou a ir rapidiño porque sí que quero que teñamos debate, están sacados dun informe que se chama Informe Talis, que está aí debaixo, vale? Sobre 100.000 profesores no mundo. Un informe moi exhaustivo. Se mide, por un lado, a satisfacción do profesorado e por outro as condicións de traballo. Pese a que, por exemplo, en España consideramos nun 34% que nos falta profesorado e temos unha ratio de 12 alumnos por profesor, en Finlandia, que non teñen unha ratio moi diferente, teñen a percepción de mitade. Xapón considera que lle falta profesorado e moi desencaminados non andan porque teñen unha ratio de 20 alumnos por profesor. Pero Polonia se ve estupenda e Holanda tamén. Holanda se ve fatal, perdón, e está igual que España. Pero en Finlandia se agregan a los burros a hacer taller de relieve y cosas así. Sí, bueno, eso é outra historia. Finlandia, lo de la educación inclusiva les da la risa. Pese ao que nos digan, sí. Entonces, si yo tengo una clase de listos, sí, claro, me sobran, hasta puedo tener el doble. Claro. E hai máis historias, Holanda, cando van a facer os informes PISA, todos os que son inmigrantes os bota fora da clase, porque di que esos non son nacionales, e PISA mide a los nacionales. Es decir, trucos facemos todos, vale? Bueno, o cuadro para min máis determinante é este que ves aquí. Pese a que creemos, non lle teño manía a Finlandia, pero que como está todos os días na prensa, collín o exemplo porque cando abres o periódico todos os días vendo moito que hai que aprender de Finlandia, bueno, pues chega un momento no que dixe, xa está ben, vale? A porcentaxe, isto é datos de Informe Talis, 100.000 profesores, xa vos digo, e do ano 2013, non é de hai 50 anos. O porcentaxe de alumnado que chega tarde en España é do 38%, en Finlandia do 87%. Do absentismo en España 25%, Finlandia do 64%. Vandalismo, Finlandia do 5%. Perdón, España do 5%, Finlandia do 2,4%. Pero intimidación e insultos 14% en España, 28% en Finlandia. Dano físico 0,1 en España e 0 en Finlandia. E insultos do persoal, vale, dos profes aos alumnos, en España un 2%, en Finlandia un 3,6%.
E estes datos están publicados no informe tal que o tendes no Ministerio, e este é o informe oficial, directamente en inglés, se queredes os datos de toda a OCDE. En España, para o profesorado chega tarde nun 8,9% que nos chega, pero que en Finlandia un 11,4%. E en absentismo por aí andamos. Logo, aparte de que non podemos clonar o que fai Finlandia en España, entre outras cousas, porque España non é Finlandia, isto parece de perogrullo, pero non é, non están tan ben, vale, como parece que puderan estar. Moito ten que ver o marketing. Pero este problema que temos nós, o ten moita outra xente e logo volvo para atrás. Non me deixo pisar atrás, que vengo cañera hoy. Este é un informe, vale, que se chama WISE, que se fai entre 1550 expertos mundiais ao respecto da satisfacción co seu sistema educativo do seu propio país. En Europa, só un 44% dos expertos en educación creen que a educación do seu país é boa. Vale, isto quere decir que máis do 50% largo cree que dos expertos de cada país creen que a educación do seu país é mala. E ademais vamos cara ao desastre, porque en Europa só un 25% dos profesionais de educación de todos os países, estamos todos igual, creen que vamos a peor nos dos últimos anos. Esta percepción tremendista da educación é xeralizada. E ademais o mellor é que se vedes o informe WISE para atrás, sempre sai o mismo, é dicir, sempre vamos cara ao desastre, que non sei como nos extinguimos como especie, pero ya, porque vamos de mal en peor sempre. Outro dos mitos é o informe PISA. É un informe mitolóxico, total e absolutamente, porque a xente saca unhas conclusións del impresionantes. E logo vas a mirar o informe non di tal. Entre outras cousas, por estas barriñas que vedes aquí que o marxe de error. Normalmente collemos o puntito central e con eso facemos todas as comparaciones del mundo mundial. Pero claro, non todos os países temos o mismo marxe de error. Mirade, por exemplo, esta España, Suecia e Francia, que en principio podría ser un país que afinara tanto como España, verdad? Pero como a PISA presenta 4 gatos, o seu marxe de error é o doble que o de España. E isto se usa e se abusa. E entonces sale en prensa, eu que sei, que Galicia está en tercer puesto, ou en cuarto puesto, isto creo que é de lingua. Da igual, quero decir, con marxe de error que temos, non sabemos se estamos en el primero, en el tercero, en el quinto. O que tendes que mirar é todo o tramo, o que hai entre as dúas radiñas, e non só o punto central. Porque senón sacamos unhas conclusións increíbles como que el colegio tal tiene máis media que Finlandia. Xa, home, pero porque collo o punto central e ten un marxe de error así e xoga con el. É dicir, sempre nos informes internacionais, TALIS, WISE, PISA, están colgados nas webs de referencia e o Ministerio colga un libraco, se non vos apañades en inglés, un libraco en castelán, que por suposto nadie lee, no que se explica como hai que leer ese informe. Porque se o lees seguramente non estamos tan horriblemente mal como pudiera parecer. E por que nos pasa todo isto? Vou a pasar por aquí a fume de carozo porque este tema é un tema que leva moito millor outra xente, entre elas Elena Matute, que para min é o gran referente en sesgos cognitivos, e eu o que vos podo contar son 2 pistas para evitar, ou para axudarvos a evitar, caer en estos mitos educativos. O primeiro é a ilusión de control. Se nunha clase iban a aprobar o 80% dos alumnos, sin facer nada especial o profesor, pero o profesor di e cree sinceramente que está aplicando unha pedagogía moderna e super efectiva e aproban o 80%, cree que ese 80% aprobou por culpa da súa acción. É dicir, achaca o éxito ao que el fixo, independentemente de que ese éxito fora a ocurrir igualmente sin que el fixera nada, vale? A segunda é a profecía autocumplida, vale? E hai multitude de estudios que demostran isto. Se eu lle digo a un profesor, este alumno é moi bo e vai a sacar boas notas, o alumno vai a sacar boas notas. E é que ademais vai a aprender máis e vai a ser mellor. Isto é un resume moi resumido. Os profes temos na nosa man que os alumnos melloren creendo que poden mellorar.
E iso é profecía autocumplida. Nesto de confirmación, tendemos a ver aquelas cousas que sí confirman o que nos pensábamos, pero non o que nos non creíamos. Non vemos aquelas cousas que lle levan a contraria ao que nos creíamos, pero as que me dan a razón ves, e esas son as que recordamos, todos os profes. Si esto entonces aquello. Fixen A e pasou B. A es la causa de B, ¿verdad? Isto o facemos os profes, pero así de veces. Eu hoxe puxen unha torre de cor rosa diante dos nenos e os nenos aprenderon a facer elevados ao cubo. Na mañá a torre ten que ser rosa para o resto da vida. E o que acabamos de ver, sí ou sí. O efecto Forer, este é o meu favorito. Este é o que fai que moita xente crea nos horóscopos. Redactamos as cousas dunha maneira tan ambigua que valen para todo o mundo. Isto vale tamén para os criterios de avaliación que poñen algúns profesores. Que mejore un pouco con sus compañeros con respecto a sí mismo. Pues oye, malo será, ¿no? E isto é moi habitual, quero dicir, que hai uns cuantos profes na sala, facémolo ou non o facemos coas avaliacións. A favor e en contra, tamén a veces poñemos uns criterios de avaliación que se nos dá la gana de catear hasta el último mono, vamos, non se libra nadie. E isto porque o facemos dun modo tan ambiguo, tan pouco verificable dun xeito obxectivo, que creemos o que nos dé la gana ter, basicamente. E o nesgo do experimentador. Isto é cando decidimos facer algo e comprobar si funciona, como queremos comprobar si funciona, solo vamos a ver aquelo que diga que funcione. Vale, hai moitos outros, pero estos son os principales, os que temos todos continuamente que ter en conta. Vai a pasar isto, faga ou non faga? Estou influindo coa miña conducta, co que estou facendo, en que se cumpla a profecía que eu fixen do meu alumno, porque influimos, é dicir, hai estudios que din que naqueles casos nos que os profesores creen que os alumnos son moi bons e van a aprender. O estudio de Jacobson, precisamente, sobre a profecía autocumplida, facía isto, se lle decía este grupo de alumnos é boísimo e unhas notazas, e o que facía? Non eran conscientes, pero lle daban máis oportunidades de resposta. Cando daban unha resposta que non estaba de todo ben, o profesor enganchaba esa resposta e lle daba un poquinho a volta e o axudaba a reformular a resposta. O cal, non só que o profesor creera que era mellor e lle puxera mellores notas, sino que axudaba ao alumno a elaborar o seu coñecemento e ser mellor. Efectivamente, despois, eran mellores que os seus compañeiros, aqueles alumnos sobre os que se lle dixo este rapaz é moi bo. Daqueles que se lle dixo estos son malos, tamén converteronse en alumnos máis malos. Porque o profesor non lles deixaba falar, non lo sabes. Pa que te voy a... Verdad, isto tamén o facemos, eu a primeira, a veces non vas a ver nada, pa que le pregunta, non? Pois que teñamos en conta todo isto cando traballamos en aula. Ao final, o ensino, pese a que eu defendo que hai que facer unha educación baseada na evidencia, e non só eu, é dicir, a Unión Europea ten un grupo especializado en educación basada na evidencia, e en Estados Unidos hai varias universidades que traballan moi forte no tema da pedagogía, que están traballando nesta liña de pedagogía baseada na evidencia, porque realmente é un problema o que temos coa cantidad de patrallada que se nos mete en educación, pero tamén é un arte. Quero dicir que o problema que temos cos alumnos e as alumnas é que non son produtos químicos. Ti non podes botar tanto de isto e tanto do outro e vai a salir sempre, sairá o que saia, e terás que ir adaptando, bueno, pues como boamente podes. Evidentemente, se tes uns bons recursos con base científica, tes máis posibilidades, estás mercando máis boletos para que a cousa saia ben. Pero eu sempre digo, con cariño para os meus profes de magisterio, que recoñecías aquel profe que viña da aula e logo daba clase en magisterio daquel que nunca pisaron aula. Porque o que realmente, o que nunca pisaron a aula, te decía, hai que facer tal, e tendes que facer cual, e logo pasará isto, e logo pasará outro. O que viña da aula, decía, mira, a ver, ti vai probando,
Si non sale, bueno, pois probamos outra cousa. É dicir, os que viñan da aula sabían que aquel non era sota, caballo e rei. Xa nos gustaría. Así que non desesperedes se non sale todo ben que queredes. Moitas gracias.